Un momento, por favor. En a planta 38 o gran salón do ceo. Pero a boda é... Desculpe, a súa boda celebras ali. Pero non hoxe, a boda do señor Novi. E a señora Minamoto é mañá. Moi tarde, ves hoxe. Si, señorita, está na sala Xirasol. Non, ademais parece que a Seguaxi lle gusta. Quedas contratado para cuidar do noso fillo Seguaxi. Este programa emítese para todo o país a través de televisión tridimensional. Non teñen máis que premer o botón verde do seu mando a distancia. Imos comezar logo. A súa especialidade é o disparo rápido. Moitos parabéns, Dora o neno. A Policía do Tempo solicitou o seu servizo e desde hoxe forma parte do seu equipo. Unha das características de Daranikov é que coa lúa chea ou algo que se lle pareza convértese nun home lobo. Chámase Xigantiño e a súa especialidade é cantar. Preséntolle o robot Lareta Tsunekichi. Sinto moito, robot, pero acabouse o tempo. Moitas grazas, señores e señoras. Con isto terminamos as probas dos robots. Doraemon, felicitacións. Vale, amaño as orellas a Doraemon para que se pareza ao original. Vau! Sí, meu señor. Para facer iso debíamos considerar explotar aínda máis os nosos campesiños cos tributos anuais. Tomais. Que queres, meu pequecho? É o meu Tsunemaru. Novihei. Ai, non, Novihei. Ai, ai. É moito máis divertido ser un bandido que estar nesta vilucha de mala morte. Que envexa me das un Nemaru. Que boa pinta. Xa está disponible o novo modelo Super Doraemon. O tren vai efectuar a entrada pola vía 2. Rogamos permanezan en fila e detrás do sensor. Nobisuke, ti non dixeches que ias ordenar o teu cuarto antes do partido? Mentres non ordene o teu cuarto non hai merenda. Como pode ser tan bruto, Nobisuke? Oh, pobre Asashi, volveuche pegar Nobisuke, verdade? Nobisuke, ven agora mesmo! Dorami, que sorpresa! Non que eu saiba. Pero como é posible que se equivocasen na entrega de Minidora? Nobisuke, aínda non fixeche os deberes e tampouco ordenache o teu cuarto. Así que faino agora mesmo. E agora contame todo o que pasou que fixo mal Nobita. E entón ti viñeches ata aquí para recuperar ese Minidora. Pero como? E a onde pensas que foron Dorami? Filliño. Que pena, non podemos facer nada. Axiña, tes que contactar con eles. Hola a todos, son Doraemon. Hoxe vou vos falar de algo que me ocorreu hai moito tempo cando aínda era amarelo e tiña orellas de gato. Foi unha viaxe de fin de curso co meu colexio de robots que creo que nunca xamais na vida ia esquecer. E agora que o penso co fedellos que éramos, non entendo como ao final fomos capaces de sacar o título. Moi ben, espero que esteades todos a punto para que empece. Que ben, atopei un robot bolboreta. Veña, amiguiña, vamos aló. Moitas grazas, Doranikov. Creo que nos confundimos de camiño en algún momento. Paréceche que pode ser por ali. Non o entendo. Paréceme que tampouco era por aquí, verdade? Sí, vamos a axudar a Doranikov. Dis que a ninfa está a piques de se converter nun robot libélula. E parece super rápido. Ai, isto é un asunto urxente. Ai, xa me acordo. Mira esta postal, é do director. Acaba de chegar. Contra, é certo. Pero quen é ese Dorapan o ladrón? Ai, non, pois temos que apurar e ir a axudarlle ao director. Ai. Non pasa nada, home. Xa verás como iso das cartas non é certo. Vamos, rápido. Roubar non está ben. Non debes facelo. Non roubes, non roubes, non roubes, non roubes. Ai, é certo, xa o esquecera. Ai, onde estamos? Pois mira ti, eu tamén. Como? Que saquei unha tarxeta amarela sen querer. Tamén hai moitos como a ti e non has estar nunca só. Iso é moi fácil. Só hai que quitar as tarxetas telefónicas da amizade. A tarxeta hanos demostrar quen é o de verdade. Claro! Doramek, temos que xuntar as tarxetas telefónicas da amizade. E logo, por que non? Non vai pasar nada, veña, saca. Se non as sacas, nunca vas saber quen é o verdadeiro Doramek. É certo, pois vou non utilizar. Xa entendo. Ti és Dorapan. Ti é o que se dedica a converter en estatuas os demais. Xa verás agora. Toma, balonazo! Derrotaremos a Dorapan canto antes para salvar a todos os demais. Vai, Doramed, que che pasa? Non sabía que che dese medo a auga. Que gracioso. Ai, Dorariño. Pero, Doramed, non me digas que non sabes nadar. Non me digas. Eu son Dorariño, o malvado Dorapan, verdade? Oh, veña, escaparemos xuntos de aquí.
Ai, por favor, dime que non és Dorapán disfrazado. Pero Dorapán converteu en estatuas de ouro os meus mellores amigos, é malo. Sabes que? Creo cho vou confiar en ti. Tarxeta telefónica da amizade. Claro! Por iso ti non tiñas ningún problema para usar os teus aparellos. Oh, xa conseguiron todos os robots. Vamos, temos que andar axiña. Ti tamén estás preparado? Ti tamén tes que andar axiña, vale? Pero se non vou en coche. Só é un robot escarabello. A ver, iso é verdade. Que se marca un gol grazas a todo o equipo. 1, 2 e 3! Igual nos pasamos un pouco. É algo impresionante. O reino dos doces felices. Por aquí! Vaya, é por aquí! Por aquí, é por aquí! Por aquí, por aquí, por aquí, por aquí, por aquí, por aquí! Aquí vos traio ovos acabados de poñer super frescos. Que estás a facer aínda aquí? E logo non sabes que se hai que expelir. Sabes que, Doranikov, das moita pena. Vámonos! Pero se non volvemos pronto á escola, han nos suspendido. Hola. Habíamos ir encantadas, pero agora non temos tempo. Disa nada! Que non, que non! Deixa de facer ruído se vennos axudar dunha vez! Doranikov! Doranikov! Doranikov corre perigo! Está pelexando cos robots chinche! Se chegaron tarde é porque Doranikov intentou salvarnos e os demais axudáronlle. Por favor, ten que aprobalos, prégollo. Pero, director, que teñades sorte. Non podo creer que escolleses quedar co robot ninfa. En serio, non o entendo. Imos xa. Se chegamos moi tarde, igual suspendemos. Hai que sair daqui! Non fai falla que vaiades ao colexio. De que vos queixades? Habedes vir con nosco. A ser divertido. Vamos, que sí, que sí. Estarás de broma. Que pensas facer? E ti por quen te tes? Agora verás. Moi pronto has de arrepentir do que intentaches facer. Veña, vide tomar algo. Eu a raíña Sugar. De entre todos os doces que preparedes, o doce máis delicioso e exquisito, diso nada. O mellor doce será aquel que te faga sentir feliz porque teña moito glamour e sexa exclusivísimo. Se o conseguides, levarédero gran premio sen máis dilación. Ainda que a min non me parece moi glamoroso. Este sí que ten un aspecto máis exclusivo. Creo que ata agora o mellor doce que probamos é o de chamuscado. Que nata montada máis exclusiva. Cariño? Shizuka, anda. A ver un momentiño. Xa está. Xa sabe o que queres facer. Suneo, fillo. Anda, descansa un pouco e come un bocadiño, senón vai xa refriar a cea. Pois logo dou cheu de comer. A ver, esa boquiña. Alégrome de que che gusten, meu rei. A ver, un pouquiño máis. Quen che aprendeu a ser tan choricas? Se quere a túa paga, tela que gañar traballando, entendido? Traballando. E pon ben a capucha que te vas mollar. Pónteme quietiño, que non xa dou aquel lado. A ver, así. Ten moito cuidado, fillo.